Ola, moi boas noites, sexan benvidos a este foro Sociedade. Se convivir coa familia xa require un certo esforzo para poder evitar roces e discusións, canto máis cando se trata de convivir con persoas coas que non nos une absolutamente nada, non temos afinidade, non temos afecto ou non temos lazos familiares. Estamos nos referindo ás comunidades de veciños ou comunidades de propietarios, que son fonte habitual de conflitos e tamén de fortes desavinzas. Intereses enfrontados, falta de entendemento e, sobre todo, en moitos casos, o descoñecemento absoluto das leis, das normas que rexen esa comunidade onde habitan esas persoas que teñen intereses comuns nun lugar e nun espazo común. Hoxe, neste foro Sociedade, temos na orde do día tratar as comunidades de propietarios e, sobre todo, imos facer algo que espero que lles guste, tratar de poñernos na pel de moitos de vostedes para poder dar resposta a algunhas das cuestións que neste momento se poden estar plantexando. Paso xa, como é habitual, a presentarlles os nosos convidados que teñen moito que dicir por experiencia neste tema que imos abordar. Martín Bermúdez de la Puente, moi boas noites. É vostede o presidente do Colexio Oficial de Administradores de Fincas de Galicia. Tamén nos acompaña Emilio Fernández de Mata, que é presidente da comunidade de propietarios, dunha comunidade de propietarios, neste caso a de San Sadurniño, no concello de Teo, moi preto de Santiago de Compostela. Boas noites, benvido. Boas noites. E xa, finalmente, Alfonso Lavandeira Rábade, que está aquí ao meu carón e que é abogado e corredor de seguros. Igualmente, boas noites e benvidos os tres. Bueno, digo eu que, antes de nada, nunha reunión de comunidade de propietarios non se debe de tratar absolutamente nada, non? Que non estea previsto na orde do día, non? Efectivamente, el orden del día se fija por el presidente y aunque muchas veces se recoge como punto final ruegos y preguntas, ahí se debe de hablar de temas de interés general, pero no se puede tomar ningún tipo de decisión que pueda suponer un acuerdo válido a los efectos de resolver cualquier tipo de conflicto. Eso tiene que estar todo recogido en el orden del día y fuera del orden del día no puede existir ningún tipo de acuerdo para que sea válido. Bueno, o certo é que aproveitei esta metáfora para decirlles que recollimos, tratamos de recoller un pouco os aspectos principais que imos abordar hoxe nos próximos minutos, pero espero que nos permitan en todo caso unha certa improvisación, aínda que sexa unha excepción. Falar de comunidade de propietarios, desde logo, neste momento é algo que está moi de actualidade, non? Por que se está facendo tanto ruído? Alfonso. Eu penso que é o problema social, a crise económica que temos. As comunidades de propietarios son un reflexo do que hai, da sociedade na que vivimos. Son pequenas sociedades, en definitiva. Se a sociedade ten un problema ahora de crise económica, hai un paro, hai unha situación difícil, as comunidades de propietarios teñen os mesmos problemas e as situacións da sociedade reflexanse nas mesmas. Creo que ese é o gran problema das comunidades hoxe. Martín, da igual de que se trate de comunidades grandes ou comunidades máis pequenas, non? Os problemas son semellantes. Sí, os problemas son semellantes, o que pasa que hai que repartir entre máis ou entre menos, pero os problemas son prácticamente os mesmos. Pasa que neste momento, aparte do que decía Alfonso, que hai un problema, hai un tema que se está imponiendo ás comunidades moitas cuestións de normativas, de novos servicios. Aí te dá algúns concellos que obligan que as comunidades carecen de recursos para poder afrontar todos os problemas. Entonces, sobre todo, non é que non queran facer, é que a mellor non poden porque non teñen. Entonces, un grave problema que teñen, que xa temos tratado aquí nun Congreso Nacional que montamos en Sanxenxo, Fallanos, é a falta de financiación que existe nas comunidades de propietarios, que non dependen máis que das cuotas dos comuneiros, dos veciños. Moi ben, esta reflexión inicial, tempo teremos nos próximos minutos para seguir abondando nestes outros aspectos. Temos que seguir facendo referencia a esa paciencia, capacidade de diálogo e, sobre todo, moita man esquerda para poder convivir nunha comunidade de propietarios. Pero tamén é certo que hai xente, hai veciños que se deixan querer. Decímolo así con unha certa ironía, con ese sentido de humor que non podemos perder, porque van ver a continuación un fragmento, un conxunto de secuencias divertidas dunha comedia que se chama Neighbours e que traducimos por veciños.
Sei que teñen canto. Caliquianaxe, o espírito do can é veloz e fiel. Tanto me ten, non o quero no meu xardín. Non quero que me desenterre os bulbos. Hola. Que podo facer por vostede? O que queiras. A cuestión é que queres ti a cambio. Hola, son Ramona. Mudeime a casa do lado. De veras? De veras. E esta quen é? A túa moza? Non, miña filla Elaine. Esa sí que foi boa. Por certo, chámome Elkis. Eu fun moi amiga dun mozo que se chamaba El unha vez. Mellorcito, 2 veces. Así que se mudaron á casa do lado, É unha casa moi boa. Imagino que haberá que arranxar un pouco. Darlle unha man de pintura e todo iso. Túa muller está? Na cociña. Ten moitas ganas de coñecela. Vou na chamar. Non a quero coñecer. Espero que sexamos amigos. Nos éramos moi amigos dos Warren que vivían ao lado. Pero non tan íntimos. Era unha relación de veciños. Non me refería a esa clase de intimidade, máis ben íntimos. Unha relación de vecindade certamente atípica, descolocado se quedou o noso protagonista, pero certo é que tanto o cine como a televisión nos permiten ver con humor, con ironía, situacións que desde logo na vida real son ben distintas ou cando menos agridoces. Bueno, continuamos. Estaba pensando eu que difícil é chegar a ser presidente dunha comunidade, máis que difícil, ingrato, non? Por que será que a ninguén lle gusta? A vostedes tampouco. Bueno, eu penso que difícil non é, porque normalmente... Ingrato, Ingrato é bastante, porque ás veces a xente pensa que o presidente o ujier da comunidade, o que ten que facer todas as cousas, pois unha luz quedou se fundiu e xa ten que ir o presidente. O presidente realmente o que é o representante da comunidade, ten unha serie de atribucións que lle dá a lei, pero non é necesariamente o que ten que facelo todo na comunidade. Penso que Emilio, que é presidente dunha gran comunidade, podería falar máis que a min deso. Sí, el problema de mucha gente es que efectivamente piensa que estamos a disposición las 24 horas del día. Eso no puede ni debe ser así. Para eso existen, en muchos casos, administradores de fincas, operarios, personal contratado directa o indirectamente. Pero por otro lado, lo que muchas veces se pretende por parte de los vecinos es no resolver un problema que salga de la propia comunidad, sino sencillamente tienen su contrato de agua con Aquagés o con otra empresa suministradora y tienen un problema con Aquagés y pretenden que la comunidad le resuelva su problema personal, o tiene un problema con la televisión y estamos en las mismas, o tiene un problema con Fenosa y estamos en las mismas. Entonces, más que lo que dice Alfonso, que por sí ella es bastante ingrato, es tener que intentar explicarles que esas cosas no corresponden a la comunidad, sino que son propias de ellos. Claro, é algo ingrato, pero bueno, tamén hai descoñecemento, non, Martín, na maneira de actuar, na maneira de operar. É dicir, non se trata de estar de guardia localizada as 24 horas do día, pero tampouco estar desaparecido. Non, tampouco estar desaparecido, pero eu, desde logo, insisto no que decían meus compañeiros, os constitutorios, que o presidente non é o mantenedor do edificio, que todo o mundo pretende resolver as súas cuestións e ir a donde lle atenden, e claro, o máis cercano é o presidente ou o administrador,
e cargan absolutamente todo, pretenden cargar absolutamente todo. Hai cuestións que son comunitarias e hai cuestións que non son comunitarias. Hai que distinguir un pouco, pero a xente moitas veces sabe máis do que parece. O que pasa é que pretende resolver cando pode. É dicir, primeira cuestión, ser presidente de comunidade é unha obriga e desde logo é algo moi difícil de eludir, non? Haberá algunha excepción, en que casos? Sí, la ley de propiedad horizontal establece expresamente que en aquellos supuestos en los que el presidente no pueda hacerse cargo, ya sea por imposibilidad física, psíquica, razón de edad, por no residir en la localidad, etcétera, etcétera, se puede acudir desde el nombramiento al juez de la demarcación correspondiente a fin de que éste pueda resolver si le puede excusar de llevar la presidencia de la comunidad. Si se entiende que se puede excusar, el juez designará a alguien provisionalmente hasta que se celebre una nueva reunión de los propietarios y ahí se nombre un nuevo presidente. Sí, bueno, hai que ter en conta que presidente sempre ten que ser un propietario. Moitas veces presidente é o fillo da propietaria, porque a nai é maior. E non vale. Realmente non vale. Ten que ser a propietaria do piso, ou que sexa titular do ben. Que ocorre? Que, como dice Emilio, un presidente, cando ten certas razóns mentales ou psíquicas ou físicas, cuestións de edad, que a partir de certa edad os xueces están considerando que non ten a obriga de ser presidente de comunidade de propietarios, a xente ten obrigación, en principio, pola lei de propiedade horizontal, como decía Emilio, de ser presidente dunha comunidade. Sí, bueno, pero ten que ser o propietario. Pero tampouco hai que deixar que quede como que ser presidente é unha cuestión ingrata. Tampouco é así, O sea, as comunidades funcionan cando os seus propietarios se preocupan delas, sobre todo cando o seu presidente se preocupa dela. Están xogando o seu patrimonio. Igual que hai en sitios onde non hai forma de escoller un presidente, hai en moitos outros sitios onde hai un turno establecido, o que a xente, pois, de forma natural vai asumindo as presidencias, e outra xente que lle gusta ser presidente continúa presidente moitos anos. E desde logo, si se nota nunha comunidade tipo normal, que hai un presidente que se encarga das súas cousas, que axuda ao administrador, de que esa comunidade funciona. Pero se ninguén quere ser, entonces é un problema. Moi ben, era en todo caso un pequeno matiz, ingrato un pouco no sentido tamén que nos decía Emilio desas persoas, deses presidentes que parece que teñen que estar todo o día pendientes do teléfono. En todo caso, bueno, seguimos avanzando. Eu creo que os tres están de acordo en que, é dicir, unha comunidade en liñas xerais, ao mellor están en desacordo, pero na actualidade é fonte de bastantes conflitos e desavinzas, non? Podemos pensar, por exemplo, no tema dos ruidos. De feito, vivimos nun país que non sei se o primeiro ou máis ruidoso do mundo. Podemos pensar, por exemplo, no tema da morosidade tan de actualidade nestes momentos, non? É dicir, convivir cun veciño ou cunha veciña que non paga as cotas da comunidade. Podemos pensar nesas obras, o que xurídicamente se denomina derramas ordinarias ou extraordinarias, non? É dicir, todo eso supoñen unha serie de problemas engadidos. Sí, isto é un pouco o que eu falaba ao principio, é dicir, o problema da crise, os problemas económicos que hai levan a que os comuneros, e o decía Martín tamén, teñen máis problemas para afrontar os gastos, as derramas, as casas se embellecen, cada vez é necesario pois ter un mantenimiento máis, Martín podría falarnos deso, máis complicado. Falará, créame que falará. Se quere. Entón os problemas de morosidade efectivamente están abundando cada vez máis. Que ocorre? Que cando un propietario non paga, os demais teñen que poñer por esa parte hasta que se lle reclama judicialmente ou hasta que pague o veciño. Coa nova lei de propiedade horizontal que se fixo merced a unha iniciativa dos administradores de fincas de España, o veciño que non paga non ten dereito ao voto. Eso foi un avance e evitou moito a morosidade das comunidades de propietarios. Pero hoxe en día penso que eles quizá poden decir mellor que a min que a morosidade está volvendo outra vez a elevarse. Martín. Vamos a morosidade se está elevando, efectivamente. Hai un maior problema por a crisis general do país. Pero eu creo que hai que distinguir, e de verdade, sobre todo nas comunidades máis pequenas, non que hai un roce maior entre os veciños. Hai un problema, o veciño que non pode pagar porque realmente non pode, porque é insolvente, pues a xente ten máis condescendencia con el. O veciño que non paga porque non quere,
claro, o veciño que non paga porque non quere, que además lle ven que cambia de coche, que compra un abrigo de non sei que, a xente eso, por suposto que lle subleva. Y es más, yo creo que en estos momentos hay una particularidad como consecuencia de la crisis de las hipotecas. Precisamente viviendas que se dan en pago a los bancos o que estos se adjudican en la subasta correspondiente y que no pagan los gastos de comunidad. Es muy difícil de entender que una entidad bancaria potente no pague los gastos de comunidad de todos o algunos de los pisos que en ese momento tiene en su propiedad. Eso es muy difícil de entender por parte de los comuneros, sobre todo cuando el banco no tiene problemas tampoco. Cando falan, por certo, de comuneiros, é dicir, o uso social e a costume, eu creo que todo o mundo entende que estamos referíndonos a propietarios, non? A propietarios en sentido estricto. Perdón por irme No, si está moi ben, en todo caso é un pequeno matiz, unha pequena aclaración que espero que estean de acordo, non? Obviamente falan como abogados en moitos casos, bueno, pues que son vostedes ou como coñecedores da lei e de cuestións xurídicas. Como cambiou, por exemplo, o feito dos adosados, a cultura do adosado, do pareado, este tema que estamos abordando? É dicir, a máis servizos hai máis problemas? Martín. A máis servizos hai máis problemas, por suposto, porque hai máis posibilidade de que os haxa. En definitiva, máis empezan aplicándose unha lei por analogía, porque en principio non se aplicaba a lei de propiedade horizontal por analogía, o sea, non, que están totalmente regulados por a lei de propiedade horizontal, pero claro, o sea, son uns problemas distintos no sentido que teñen unhas zonas comuns pois que a veces non son estrictamente imprescindibles para vivir, como pode ser unha piscina. O chale pode seguir funcionando se a piscina non funciona, non pasa o mesmo un edificio que non funciona se non funciona o ascensor, pero o problema é exactamente o mesmo. E que as comunidades van sendo máis complexas cada vez, é dicir, antes estábamos acostumbrados a comunidades propiedade vertical, edificios que tiñan un ascensor, os máis avanzados tiñan calefacción, pero ahora hai servicios comunes de telecomunicacións, a parte do ascensor. As comunidades grandes que teñen xardíns, xa están instalándose incluso en moitas comunidades paneles solares. Todo eso leva a unha especialización máis grande e cada vez máis necesaria un profesional que leva unha comunidade. O profesional ademais debe explicarlle aos comuneros, debe explicarlle ao presidente, debe dirixir a comunidade e asesorarlle nos términos xurídicos, nas necesidades incluso técnicas. Esa é unha labor importante do administrador de fincas. Un presidente que teña un bo administrador que lle faga ben o traballo, realmente o presidente non ten tanto problema nin ten tanto traballo. Se o administrador é bo, a comunidade funciona moito mellor e o presidente durará máis anos, seguramente terán menos problemas. Emilio, síntese identificado? Sí, perfectamente. Cuanto más elementos de diversión o más elementos lúdicos puedan existir en una comunidad, más problemas. Más problemas porque entramos en si se puede jugar los niños, no pueden jugar los niños, si los mayores pueden jugar en zonas de juego de niños, si se invaden, qué pasa, qué medidas se pueden adoptar. E máis gasto. Más gasto, se rompen muchos elementos comunes, por ejemplo, vallados de piscinas y de canchas de tenis sin que se localice nadie, actos vandálicos que toda la comunidad tiene que asumir, etcétera, etcétera, etcétera. Os propietarios ou comuneiros teñen claro, ou temos claro cales son os servizos comuns que pode haber nunha urbanización ou nun edificio? ¿Está ben delimitado? Yo creo que legalmente sí está, pero sin embargo, a la hora de la verdad, mucha gente o no sabe o no quiere saber. Entonces entiende que si no uso la cancha de tenis, ¿por qué tengo que pagar la cancha de tenis? Si yo no voy a la piscina, ¿por qué tengo que pagar la piscina? ¿Por qué tengo que pagar los gastos? ¿No? Esto evidentemente deriva de un malentendimiento, bien sea por ignorancia, bien sea por negligencia o desidia, de lo que hay que mantener en una comunidad. Todo elemento común, con independencia de que un propietario entienda que es superfluo, tiene que ser mantenido y viene obligado a mantenerlo. Non sei porque teño a sensación, Martín, de que hai un certo descoñecemento ou bastante descoñecemento do que é a lei, do que é a norma, non? Non, vamos a ver, eu coincido totalmente, como non podía ser menos do que está dicindo. Hai un descoñecemento, pero hai un non querer saber. Falamos, hai máis problemas nas comunidades grandes. Claro, hai que empezar a pensar. En este momento estamos regindo comunidades que a mellor teñen máis habitantes que algúns concellos. Estamos regindo comunidades con pouquísimos elementos, facemos cuestións que concellos non son capaces de facer, con un presidente
amateur, aficionado, desde logo altruista totalmente, con un administrador de finca e 4 servicios contratados. Entonces, hai un concepto, pues igual que en España hai un concepto de que, bueno, de mantenimiento pouco, pero pouco en todos os aspectos, nos edificios, nos coches, nos mesmos, ¿verdad? Desde logo manter as comunidades, pues, dá a sensación de que moitísima xente entende que, bueno, os bens comuns son como de outros, é dicir, non, como de outros non, que o día que se rompa a túa parte vas a pagarte tamén, hai xente pues, que non entende ou non quere entender, vamos. Alfonso, que problema temos na actualidade co seguro comunitario? Que sei que está causando tamén bastantes problemas. Si nos encontrámonos moitas veces co problema de... O problema sempre vamos ao mismo, é un problema económico, é un problema de que a comunidade quere abaratar os costes. Estamos nun momento en que todos queremos abaratar os costes. Deciden cambiar de seguro por un máis barato. O que ocurre moitas veces é que o fan tarde, porque, claro, a decisión de cambiar un seguro é unha decisión de junta de propietarios. Fora de prazo, non? Se fai. Exactamente. Fano fora de plazo, a lei marca 2 meses, e as compañías aos que se lle anula o seguro fora dese plazo están empezando a reclamar ás comunidades o pago, que a veces son cantidades altas, en comunidades grandes son cantidades moi altas. Efectivamente, están habendo certos problemas e demandas de aseguradoras contra comunidades de propietarios por facelo fora de plazo. Bueno, pero cando se quere cambiar, por exemplo, o seguro do coche tamén hai que facelo dentro do prazo, non? Son 2 meses. O que ocurre que o seguro do coche son 300 euros, o mellor non reclaman, pero o seguro de comunidade son 3.000. Lo que pasa é que tamén é cierto unha cosa, el plazo legal de preaviso a la compañía de seguros para cambiar la póliza está claro en la ley, pero también en la ley está claro el plazo que tiene que tener la propia compañía de seguros para preavisar del incremento de precio de las pólizas, cosa que raras compañías hacen. Entonces entramos en, digamos, en una especie de chalaneo de gitanos. Los propietarios no quieren hacerlo porque es caro y la compañía dice que tiene que pagar porque no le han preavisado. Entramos en una cadena de incumplimientos mutuos que muchas veces acaba a los juzgados. Sí, obviamente non sempre prosperan as demandas das compañías aseguradoras, depende do caso, claro. Bueno, a hora de tomar determinadas decisións de calado nunha comunidade, desde logo hai que reunirse os propietarios, os comuneiros, pero como se toman esas decisións? Para que tipo de acordo se require para levar a cabo unha decisión importante? Unha maioría simple, unánime. No, hai cuestións, podemos definir en grandes bloques. As cuestións de administración pura poden ser por maioría das asistentes. Hai determinadas cuestións que requieren un quórum específico. Podemos poñer exemplos concretos? Sí, por exemplo, la instalación ou supresión de servicios, por exemplo, como o ascensor, ou a vivienda do porteiro, esos requieren 3/5. 3/5 de propietarios que representan as 3/5 partes das cuotas de participación, e outras cuestións, a mellor de eliminación de algún servicio común ou de modificación do título constitutivo, eso requiere a unanimidade. Y luego existen una serie de particularidades referidas a sistemas tecnológicos en los cuales se ha introducido en los últimos años novedades, por ejemplo, para el establecimiento de sistemas de comunicación, establecimiento de energía solar o nuevas tecnologías, los cuales hay mayorías de 1/3 o de 3/5, depende del tipo, pero con una particularidad muy curiosa, y es que aquellos propietarios que voten en contra o que se opongan después en la notificación del acuerdo no vienen obligados a pagar ni el establecimiento del servicio ni su mantenimiento, de tal manera que no se puede disponer sobre ellos. Hay que hacer, digamos, 2 cuotas distintas, una cuota general y otra cuota para sus servicios, si no todo el mundo está de acuerdo. O sistema de maiorías nas comunidades ben reflejado na lei, pero non sempre é tan fácil como a xente cree. Hai cousas que hai que definilas ben. Entón, o importante é asesorarse sempre, decir, o administrador normalmente sabe cal é o sistema de maiorías. A unanimidade agora é moi pouco necesaria, salvo para modificar o que é o título constitutivo, é dicir, a división horizontal da comunidade. Pero vamos, o sistema de maiorías é un pouco complexo. Un administrador que non está solo, digamos, para xestionar os cartos e os servizos da comunidade, senón tamén entendo que na medida do posible o entendemos para orientar, non? Debe asesorar. Si, no, eu se quixera matizar un pouco o que acaba de decir, non? Que non queden as cousas, porque constantemente a xente extrae o que quere, non? Solamente nos servicios que estaba referiéndose Emilio, os servicios energéticos, os servicios de telecomunicacións, poden opoñerse os que non se opoñan non están obligados ao pago, os
demais servicios, como estábamos falando, un caso de moda típico que hai neste momento, que é a instalación nova dun ascensor, bueno, ainda que se opoñan, están obligados, si se instala con mínimos requeridos, los 3/5 o de mayoría, si existe algún minusválido, están obligados todos os propietarios, ainda que se opoñan. Por certo, estábamos facendo referencia nesta conversa prácticamente á lei de, en moitos momentos, á lei de propiedade horizontal. Entendo que nos estamos facendo referencias á lei do ano 99, non? É unha lei axeitada á realidade... No, porque la ley es del año 1960, que tiene una modificación muy amplia en el 99. Entonces sigue habiendo elementos que están extraídos de la mentalidad de los años 60. Entonces quizá haga falta una nueva ley. Anacrónica, entón, en algúns puntos. En muchos puntos se ha modificado, pero en otros se mantiene. Entonces quizá haga falta una nueva ley adaptada no solo al cambio de mentalidad que hemos sufrido en el país, sino una ley adaptada a las necesidades reales de las comunidades actuales. No se puede pensar que en los años 60, como decía Martín, donde solo había pues, una calefacción central en su caso o un ascensor, no es lo mismo que una comunidad de hoy donde los servicios son mucho más variados y complejos. Falemos tamén dos estatutos internos, non? Que é un pouco referente que teñen os propietarios, os comuneiros, para poder levar a cabo determinadas actuacións. Como se formalizan? Como se fan? Bueno, os estatutos se formalizan no título constitutivo da comunidade, é dicir, na declaración de obra nueva do edificio. O problema é que normalmente esos estatutos fainos o promotor, e fainos o promotor na notaría. Moitas veces non se adecúan exactamente a realidade dunha comunidade cada vez máis complexa. Entonces, ese é o momento. Se os comuneros queren, os copropietarios queren cambialos, si necesitan unha maioría total, unha maioría plena de todos, de unanimidade. Logo existe tamén a posibilidade de ter reglamentos de réximen interior. Eso normalmente os teñen as comunidades grandes, do estilo da que vive Emilio, que son as que regulan o uso da piscina, se os rapaces van á piscina, si todas estas cousas que son máis de diario, de uso común. Entendemos, é dicir, pero poden hacer unha comunidade, é dicir, con tanta obra nova, con novos veciños, pero cuxos estatutos están xa feitos polo promotor. Chama un pouco a atención. Pois sí. Es que si no sería tremendamente difícil, porque habría que poner de acuerdo a todos los propietarios para hacer los estatutos. O sea, por un lado tiene la trampa que se indica de que es el promotor el que los hace a su aire, y por otro lado la dificultad posterior de poder hacerlos. Hay comunidades, las proximidades de Santiago, muy importantes, que carecen de estatutos, incluso de propia comunidad constituida, porque no son capaces de ponerse de acuerdo. Entonces parece menos pernicioso que lo haga el promotor a que lo hagan los propios propietarios. Ahí sí que hay una cuestión curiosa, y me gustaría matizarlo, y es que la modificación de estatutos, muchas veces estos estatutos están inscritos en el registro de la propiedad, aunque no sea obligatorio, ¿no? La modificación debe de inscribirse también en el registro de la propiedad para ponerse a terceros que no sean los propios propietarios. Correcto. Problema: la normativa en materia hipotecaria, los aranceles hipotecarios, los aranceles del registrador, no prevé expresamente ese supuesto. Entonces hay que entrar en el arancel general. Y el arancel general supone un coste para comunidades con independencia del número de miembros de más de 2.000 euros. Cada ocasión que se tenga que modificar, incluso por normativa legal, que ha habido ocasiones como la ley del 99, que obligaba a modificar los estatutos de la comunidad. Imos dar un argumento negativo que decíamos ao principio, porque unha das razóns das comunidades que están, digamos, de actualidade, de rabiosa actualidade, ás veces, pois, por circunstancias lamentablemente moi negativas, non? O caso dese fraude, quero que vostedes fagan unha reflexión a propósito do caso Bautista, en Vigo, que saltou os medios de comunicación, un presunto fraude. Estamos falando, creo que, de 50.000 veciños afectados e unha dúcia de comunidades. Que opinan a propósito deste caso? Fixo dano o gremio? No, por suposto que fixo dano o gremio. O que si é que logo hai que matizar un pouquiño é que fala a prensa de que pode chegar a ser deso. Nós no Colexio de Administradores de Fincas de forma oficial desde logo non temos esos datos, tampouco os temos todos. Eu creo que neste momento non se sabe a onde pode chegar el escuadre que pode existir nesa administradora de fincas. Desde logo o gremio ha afectado de moitas formas. En principio, o que sí que se debe decir é non todos somos iguais, ni moitísimo menos. Partimos desa base. Partimos desa base de que nos formamos un colectivo de personas honestas, honradas e acostumbradas a desfacer entuertos e problemas todos os días. E coa ética por bandeira. E con ética por bandeira. Cuestión que estamos demostrando neste momento
nuestros compañeros de Vigo. Los compañeros de Vigo están atendiendo a esas comunidades, incluso fuera de horas, porque as comunidades han quedado desvalidas e teñen que ir a outros profesionais que lles teñen que atender. Entonces, existir existe e crea un problema, por suposto. Sucedeu en Vigo, vostedes atenden este caso, xa que está facendo referencia a como se atende desde a Coruña. Desde o colexio, desde logo a asesoría xurídica está para respostar, para asesorar, para botar a man no que poda. Pero desde logo, claro, a comunidade que ten un problema, o veciño que ten un problema, ten que buscarse un profesional. Eu lo sei que busques un profesional en Vigo, que é onde está na súa comunidade. Falo de Vigo porque neste momento o problema da administradora que estamos falando supoño que é a de Vigo que estamos. Unha mensaxe tranquilizadora en todo caso é a que hai que lanzar a xente que está ao outro lado. Sí, no, el tema de fondo es que hay que romper una lanza a favor de los administradores de fincas. El administrador de finca es un gran auxilio para el presidente que quiere trabajar y es sobre el que pesa, en caso de existir, toda la responsabilidad de la comunidad cuando el presidente está desaparecido. Entonces, son unos profesionales cualificados, son unos profesionales competentes. Lo que no hay que ver muchas veces es en un error, y es dejar como única firma de las cuentas corrientes al administrador. Cualquier administrador responsable, y Martín evidentemente lo es, sabe que lo más normal para evitar problemas y para evitar conflictos incluso es que haya al menos 2 o 3 firmas reconocidas en la cuenta de la comunidad y no dejar nunca que los fondos de la comunidad estén a nombre del administrador. ¿Qué serían esas firmas, esas asignaturas? ¿Vicepresidente? Normalmente suelen secretario? Ser los cargos de la Junta Directiva, si hay 1, 2 o 3, y el del propio administrador. Y al menos que haya dos firmas para poder extraer fondos ou ordenar pagos. Non acumular, polo tanto, poderes, non? Non, de feito, houve casos de presidentes que tamén han desfalcado na súa comunidade. O mellor é ter unha firma mancomunada, como dice. Moi ben, pois se me permite, máis que nada, porque nos queda moi pouco tempo, vou pedir agora así un poquinho máis de brevidade. Nos últimos minutos, prácticamente 4, teño unha pequena batería de preguntas e a ver se as podemos responder con certa brevidade, por favor. É dicir, as cuestións que fan referencia aos animais domésticos de compañía. É dicir, sabemos os problemas que causan en moitos casos nunha comunidade, nun vecindario, pero, máis que nada, cando hai problemas, é porque os donos deses animais non están á altura do que se exixe a hora de ter un animal de compañía. Non lles parece? É un problema de educación dos propietarios normalmente. Sí. Totalmente de acuerdo. Bueno, outra cousa, unha persoa que compra un piso está obrigada, por exemplo, a pagar os gastos de comunidade que deixara de pagar aquela persoa que ellos vendeu? É dicir, débedas... Sí, está un límite. Y es el límite de la parte de la anualidad vencida y el año inmediatamente anterior. Sí, ademais eso está xa na nova lei de propiedade horizontal, eso recollese normalmente na escritura de compraventa. Xa ven aí, si hai débeda, debe presentarse un certificado. Caso de que non se presente, o propietario renuncia, o comprador renuncia á información, e ese caso é cando ten que pagar o atrasado. Pode a Xunta de Propietarios reservarse o dereito de admisión? Digo porque sempre nunha comunidade pode haber alguén sospeitoso de levar a cabo actividades, en fin, que non están ben vistas, pero ese tipo de cousas hai que demostralas, non? A comunidade de propietarios e comunidade de propietarios non pode distinguir, non pode facer ningún tipo de distinción. Eu entendo que non. Vale. Un propietario pode dedicar o seu piso a outra función que non sexa de vivenda habitual? Eso es fácil. Perdón, sí, salvo que lo prohíban los estatutos. Exactamente. Perdón, poden repetilo? Que sí, salvo que lo prohíban los estatutos. Salvo que expresamente, é dicir, ten que haber unha prohibición expresa por parte dos estatutos. Cando e quen pode impugnar un acordo da Xunta de Propietarios e diante de que organismo? Obviamente ten que ser un propietario que ten que haber salvado o seu voto negativamente na Xunta. O plazo é relativamente corto e ante a xurisdicción competente do juzgado de primeira instancia do domicilio. Por certo, antes tivemos unha pequena referencia, falamos moi pouquiño de discapacidade, de barreiras arquitectónicas, pero, por exemplo, un discapacitado físico, unha persoa con diversidade funcional, mobilidade reducida, pode, por exemplo, impoñerlle a unha comunidade que corra cos gastos necesarios para suprimir esas barreiras arquitectónicas? Pode hasta certo límite, hai uns límites pisados. Hai uns límites pisados, exactamente, non recordemos, creo que non máis de unha anualidade, que desde logo cando é a instalación de ascensores rebaixase a cuota de 3/5 ao 50% para que obriga a todos os propietarios. Moi ben, e xa finalmente, antes de entrar neste foro Sociedade de hoxe, non sei moi ben quen de vostedes me apuntaba, pero que un dos graves problemas que desde logo habería que variar é a maneira que teñen ou que podemos ter os propietarios a hora de relacionármonos, non? Nesa convivencia, o aspecto humano, o factor humano.
La educación es un elemento fundamental. Cuando se carece de ella o no se utiliza en un momento concreto, se generan conflictos. Cuando la educación existe, por mucho que venga alguien en plan agresivo y dentro de un límite, normalmente los conflictos se difuminan. Si nadie pretende tener la razón absoluta, normalmente el conflicto tiene solución. Bueno, vexo que a educación está na base de todo, Por suposto. Cada vez que tratamos ou abordamos un tema neste Foro Sociedade, sempre sae un pouco como base o tema educacional. Bueno, obviamente, se non acudimos a unha reunión da comunidade, unha vez que estamos convocados, que logo que non se nos ocorra protestar, por o que ali se acorda. Bueno, pódese, unha vez que se recibe ao acta, pódese uno negar, opoñerse ao acordo. Pero mellor é ir, non? Sí, evidentemente. O poñerse ao acordo non significa nada máis que teu voto computa negativamente, non necesariamente podes evitar o acordo, claro. Si todos vivimos en comunidade, los problemas los resolvemos mejor entre todos que unos pocos para todos. Bueno, ten algo que dicirlle expresamente á súa comunidade que vostede administra como presidente? El problema es común con todo el resto de las comunidades. No hay ni elementos mayores ni menores. Es una comunidad que puede ser o muy poco conflictiva o más conflictiva dependiendo de las circunstancias y la temporada del año. Bueno, convivir entre veciños pode resultar un asunto complicado, pero desde logo hai moitas cousas que podemos variar en a nosa man está. Moitísimas grazas Martín, Emilio e tamén Alfonso por estar aquí e por compartir o seu tempo connosco. Boas noites. Grazas a vostedes. Bueno, non rematamos aquí, por suposto, volvemos a vindeira semana, empezaremos xa a traballar inmediatamente noutra nova proposta, pero lembren que mañá haberá máis foro, ese foro pegado á actualidade con Carlos Luis Rodríguez e como é habitual coas súas interesantes propostas. Grazas por acompañarnos e non nos esquezan, volvemos o vindeiro mércores na G2 da Televisión de Galicia. Boas noites.